Datos preocupantes sobre o consumo do peixe en Galicia. As últimas cifras das que dispoñemos confirman o que as prazas de abastos levan advertíndonos dende hai tempo. Dende que existen rexistros, 1999, non comíamos tan pouco peixe. Había unha barreira psicolóxica que acabamos de rebasar, os 23 kilos. Neste momento, cada galego consume 22,9 kilos. A diferencia é mínima, pero inquieta o sector. Para que poidan comparar, en 2009 marcouse o máximo desta serie histórica, 35 kilos por consumidor. Alarma polas consecuencias económicas para o sector pesqueiro, tan importante na nosa comunidade, e tamén pola saúde. Os nutricionistas advirten, o peixe apórtanos proteínas, ácidos graxos omega 3, vitaminas, minerais e calcio. As causas parecen claras. Estamos en pleno cambio nos hábitos de alimentación e compra, especialmente nas novas xeracións, que ademais optan en xeral por métodos de cociñado máis rápidos e sinxelos. Por iso as conservas sálvanse do descenso na compra. Pero se creen que o prezo pode influir, non é así. Son precisamente as persoas con nivel socioeconómico máis baixo as que maior peixe consumen. Isto dá para reflexionar. Mónica, ¿cantas veces a semana mercas peixe? Pues normalmente los sábados y compro para la semana. Sobre 2 veces a semana ou así. Un par de veces. Nos mercamos un par de veces ou 3 veces a semana. Nós comemos bastante peixe, sí. 2 veces a semana ou así. Pois unha ou dúas. Tres veces a semana. Parece que subiu moito. Sí, está caro. Está moi caro. Moito vale moito. Hoy levo salmón. E que peixe mercas? Pois o que esteña en boa oferta. Bueno, ahora barato, tampouco xa non hai moita cousa. Pescados que non apenas se pagaban antes, ahora se cotizan bastante. E se ti eres peixeira, ti crees que baixou o consumo de peixe? No, o bono peixe facilitounos desde junio que moita xente se animara a vir comprar pescado en vez de pisti, pescado salvaje, e si notamos unha afluencia maior. Comes moito peixe? Non, está caro últimamente. Que este sistema, non, que nos leva a consumir todo Falta de rápido tempo. e a falta de tempo, a verdade, para vir ao mercado. Moita xente por non andar cas espiñas. O peixe a elaboración é un pouco máis complicada. A xente está acostumbrada a que lle filetemos todo, que lle saquemos as máximas espiñas posibles, e intentar facilitar o máis posible ao consumidor. Pois xa acaban de ver, a cousa está un chisco complicada, pero non se preocupen porque hoxe imoslle extraer unha serie de consellos para comer máis peixe e dun xeito máis sinxelo. E o primeiro consello é aproveitar o peixe local, o de proximidade e o que está en tempada, porque normalmente está máis económico la mela e ademais máis sabedeiro. E temos centos deles, temos xarda, temos sardiña, temos pescada, centos. Temos de todo, temos, sobran. Non sobran nunca. Bueno, outra cousa que nos axudará moitísimo máis a consumir peixe é pois tirar de formatos cómodos para que non nos dé tanta pereza consumilos. Por exemplo, filetes limpos, en espiñas ou peixes pois xa preparados para o forno ou para o microondas. Outra cousa moi importante, educar o gusto nas casas, e sobre todo cos máis cativos. Darlles de comer peixe frecuentemente e amosarlles receitas sinxelas feitas con peixe e que podan ser rápidas tamén, por exemplo, uns tacos de atún ou unha caldeirada de peixe lamela, porque se pode facer en tan só 15 minutiños. E dende logo, na miña casa sempre os mércores era peixe, ese era o día inamovible. Bueno, se falamos do prezo, se estamos pensando no prezo, bueno, pois para o prezo mercar sempre en mercados ou en confrarías locais, porque ademais de atopar un prezo máis xusto, estamos apoiando a pesca galega.